tarde, decir de temas de organización que mañá a sesión matinal celébrase na Facultade de Belas Artes, que, os que nos señan daqui, está xusto a 200 metros do Concello. Os diplomas entréganse mañá, venres, tamén pola tarde aquí. Ademais, ás 4:30 hai a presentación da revista Roteiros que dirixen os compañeros, entre eles Manuel Morales. Hoxe temos a suerte de ter con nos a Carlos Taibo, que é conocido de todos, asiduo en Pontevedra, e que é a segunda vez que Habla Castelao ten o honor de terlo entre nós. Sabedes que é un politólogo, un fino observador do que está pasando nas últimas 15-20 anos na Europa central e na Europa oriental. E, por outra parte, eu quixen saber esta mañá a ver as rapazas e rapaces da universidade que pensaba que conocían de Carlos Taibo, e é apabullante o éxito que ten entre eles no mundo universitario, o cual significa que verdadeiramente non estamos tan mal. As rapazas falábanme dun rombo máxico que vai de Serbia a Moscova e do Báltico a Chipre, no cual Carlos é un especialista profundo. Cada momento que ocurre algo nese espacio xeográfico, todo o mundo corre buscarlo a ver que opina, e constame que a súa impresión tense en conta en moitos niveis. Os rapaces dicíanme que os kosovares, os bosnios, os chechenos e os chipriotas van posiblemente nombrar o vos manda a súa dignidade como povo, no sentido de que é capaz de facer un discurso non populista, sino verdadeiramente fundado sobre os seus problemas e a situación que hai. Sabedes e sabemos todos que a referencia que hai sobre Rusia nestes momentos e o sistema que ali se está a facer. Carlos ten unha opinión moitas veces crítica e outras veces verdadeiramente constructiva. En cambio, non entenden que na illa de Éxodus unha parte do exército local, fundamentalmente turco, este defendendo as ruínas de Salamina, e que a outra dedicase a defender a integridade de Afrodita. Alguén díxome que era a máis santa de todas as Madalenas. No medio das duas comunidades están os exércitos, e sobre todo a base británica, con os radares postos hacia Oriente Próximo, o cual significa tamén algo de utilización desa illa como invasión occidental en outros niveles. Carlos Taibo vai-nos a falar das violencias de hoxe que parecía que despois da clausura dos campos non estaban ao día. Entonces, el vai-nos a descubrir, a rememorar moitas das cousas que xa falamos durante esta semana, pero que dentro dunha perspectiva de dereito internacional e de visión política global dá a impresión de que se encaixa un pouquiño todo o que aquí se contou. E tamén nos vai a falar das guerras de hoxe, guerras a pesar de que nos acordos de San Francisco, despois da queda de Berlín, prohibíase, quitábase como competencia do Estado declarar a guerra a outro Estado. Sin embargo, parece ser que habelas guerras. Damoslle moitas gracias a Carlos por a súa presencia na nosa 23 semanas da Galega de Filosofía, e esperamos con moita atención as súas verbas. Boas tardes a todas e a todos. Debo ser agradecido tamén a Aula Castelao de Filosofía pola súa amável invitación a participar nesta Semana de Filosofía. É a segunda vez. Non teño a certeza de que, malía as aparencias que suxiren que as cousas mudan rapidamente no planeta, estexa na obrigación de dicer cousas moi diferentes das que dixen hai 7 ou 8 anos. Permitídeme que
empece con dúas observacións que pretenden situar o que ides escoitar despois. Cal é a primeira delas? Con toda certeza, moitas e moitos de vos ledes algún libro de Susan George, que é unha das persoas que máis contribuiu a alumear o noso coñecemento sobre ese proceso que de maneira un tanto infeliz demos en chamar globalización. Debo confesarvos que sinto particular veneración por Susan George como analista do mundo contemporáneo, pero que dun tempo a esta parte, singularmente desde os feitos de Xénova en Italia, no mes de xullo do ano 2001, estou na obrigación de denunciar diferencias, non sei se substanciais, no que atinxe algún elemento do seu discurso. En que estou a pensar? Sei que a Susan George, dun tempo esta parte, é unha especie de ministro do interior dos movimentos antiglobalización, interrogada de cote pola violencia que agroma no seo deses movimentos. Non é que disinta de fondo das teses que defende, pero sospeito que desaproveita diante dos medios de comunicación unha oportunidade preciosa de subliñar o peso inxente, moito máis importante, que corresponde á violencia que desenvolven os sistemas que padecemos. A violencia dos empresarios sobre os traballadores, de tantos homes sobre tantas mulleres, a violencia que se manifesta como non a través de guerras que esconden, que agochan intereses sempre noxentos. Compre, esta é a miña primeira proposta, que resgatemos o vigor desa violencia do sistema. Cal é a segunda das miñas observacións? Desde que se produciron os atentados de Nova York e de Washington, en todo o planeta se organizaron moitísimas xornadas, mesas redondas, actos públicos dedicados a discutir sobre o terrorismo. Debo confesarvos que sempre rexeitei as invitacións a participar nese tipo de xornadas, que entendía que, no mellor dos casos, e mesmo na posibilidade real de que os organizadores mantivesen un pouco de pensamento crítico, supuñan a aceptación dunha palabra que con toda certeza é empregada interesadamente por os sistemas que padecemos. Dígomos isto porque hoxe vou facer unha excepción e non só vou falar de terrorismo, falando en propiedade que non vou falar de outra cousa que de terrorismo, no bo entendido de que, como veredes, vou procurar darlle a esta palabra un significado diferente que aquel que se revela de cote nos medios de comunicación que padecemos. Entrando agora xa en materia, cal é a primeira proposta que quero facervos? Temos que falar, como non, da principal das manifestacións do terrorismo que se revela no planeta contemporáneo, que non é outra que a que asume a forma do terror de Estado. Hai 2 anos estivo en Madrid Tarek Ali, o ensaísta anglo-paquistaní, para presentar un dos seus libros sobre o que está a acontecer en Irak. Lembro que ao final da súa charla, un espectador preguntou agremente se non era verdade que malía o que dixera Tarek Ali, en Irak había terroristas internacionais. Ali respondeu de maneira moi rápida, dixo: sen dúbida que hai terroristas internacionais. Ao menos 160.000, na súa maioría norteamericanos, secundariamente británicos, australianos e xentes procedentes de outros lugares. O terror de Estado revélase por riba de todo da man de agresións militares como as que os Estados Unidos están a artellar desde anos atrás en Afganistán e en Irak. Por certo que agora que menciono xuntos os nomes destes 2 países, cumpriría preguntarlle ao goberno español cales son as diferencias que aprecian na textura de fondo desas agresións extremadamente similares no fondo, mas tamén na forma. Os Estados Unidos nos 2 casos apoiaron no pasado a gobernos e reximes que despois decidiron botar abaixo. Os Estados Unidos están, en ambos casos, movendo os seus peóns para mellorar sensiblemente a súa posición xeoestratégica e xeoeconómica. Os Estados Unidos, en Afganistán, como en Irak,
están a violentar dereitos básicos da poboación, están a producir unha cifra moi alta de mortos. Os Estados Unidos, en ambos casos, en María que os nosos gobernantes o esquezan, están a violentar o espírito e a letra da Carta das Nacións Unidas nos dous lugares. Se ten un que mergullar nalgúna explicación relativa a por que se producen esas agresións, nada máis sinxelo que procurar dar resposta a unha pregunta: por que os Estados Unidos interviron militarmente en Irak en marzo de 2003? As razóns remiten a argumentos marcados por os intereses máis mesquiños e noxentos. A primeira delas fala, como non, do designio de reconfigurar o panorama estratégico dunha rexión vital, o Oriente Próximo, afortalando a posición correspondente ao principal aliado dos Estados Unidos nela, o Estado de Israel, e contribuindo poderosamente a perfilar no Oriente Próximo unha atalaya desde a que supervisar os movementos de eventuais competidores entre os que con certeza se encontran a Unión Europea, Rusia, China, se cadra tamén a India. O segundo dos obxectivos consiste, como non, en facerse con control do país, Irak, que acubilla unha riqueza enerxética inxente. É curioso que este feito suscitase tantos receos como explicación nos beizos desa plaga contemporánea que padecemos, que son os tertuliáns das televisións e das radios, os todólogos. Un dos problemas de moitas destas xentes é que non adoitan ler. Se lesen, terían a oportunidade de comprobar como os dous principales organizadores mentais da política exterior de Bush durante o primeiro mandato presidencial deste, Wolfowitz e Pearl, non dubidaron en enunciar con claridade que compría intervir militarmente en Irak para evitar que o negocio derivado da explotación do petróleo barato local ficase nas mans de empresas rusas, chinesas ou francesas. Subliño que o argumento está verbalizado, que non é o produto dunha interpretación radical e, como tal, discutível dos feitos. Moitas veces dixen que ás veces, é verdade, que as teses correspondentes asumen un perfil máis serio e estimulante. Hai que entendito, por exemplo, que os costes da operación militar norteamericana en Irak, da presunta reconstrucción posbélica do país, os derivados, en fin, da necesidade de investir para decentar un sector petroleiro sometido a 12 anos de embargo internacional van ser tan altos que a duras penas poderán ser compensados da man da explotación do petróleo barato local. Non sei se ese argumento chama a atención sobre a realidade ou non. Interésame salientar, porén, que marías aparencias, e de novo, non desmenten en forma ninguna o vigor da tese petroleira. Eu podo imaginar perfeitamente que o cidadán norteamericano de a pé vai ter que pagar a osadía bélica de Bush. Isto é unha probabilidade. Con certeza arestora en Irak as grandes empresas norteamericanas do complexo industrial militar, da enerxía e da construcción civil están a obter pingües beneficios en ilustración cabal dun principio que o marca todo no proceso de globalización capitalista. Mentras os beneficios se privatizan, as perdas en troques socialízanse. A segunda das manifestacións interesantes do terror do Estado remete ao que adoita acontecer dentro das fronteiras deste. Ao que acontece, por exemplo, entre nós. Estamos afeitos nos últimos anos a subliñar como nos Estados Unidos os gobernantes violentan direitos e liberdades básicos. Esquecemos en troques que circunstancias similares tamén se fan valer entre nós, na nosa civilizada Unión Europea. No Reino Unido aprobouse en decembro de 2001 unha nova lei antiterrorista que aos ollos de Amnistía Internacional leva camiño de xerar unha legislación paralela por completo fora de control. En Francia aprobáronse medidas similares. En Alemanha a policía pode expulsar a cidadáns estranxeiros en virtude de meras sospeitas.
En Grecia, a detención preventiva pode prolongarse nada menos que durante 18 meses. Na Italia de Berlusconi, que non acontecería na Italia de Berlusconi, discutíanse leis chamadas a permitiren a comisión de delitos aos servizos de intelixenza e de seguridade. Entre nós, como en todas partes, agromaron leis antiterroristas de dubosísima constitucionalidade, do mesmo xeito que se están a aplicar normas legais severísimas aos emigrantes pobres que chegan até as nosas costas. É verdade que hai escenarios onde as medidas son aínda máis severas. Este maravilloso personaxe que é o presidente ruso, Vladimir Putin, non ten duvidado en desenvolver en Chechenia unha política de terra queimada, saldada até hoxe cunha cifra moi alta de mortos, de desaparecidos, de torturados, de feridos, nun escenario marcado pola ausencia dramática de xornalistas, de observadores internacionais, de fiscais e de xuíces que poidan facer o seu traballo. E marcado tamén, como non, polo silencio dos nosos gobernantes, entre eles, por certo, tamén o presidente Rodríguez Zapatero, que non dubidou hai meses en reunirse con Schroeder, Chirac e o propio Putin, e decidiu, como todos eles, non pronunciar a palabra máxica Chechenia. É verdade que entre nós hai alguén que sabe máis que Rodríguez Zapatero no que atinxe ao terror de Estado. Hai un admirável personaxe chamado José María Aznar que se cadra está a traballar na elaboración dun sisudo libro sobre o terror de Estado. Coñece as persoas que máis saben en relación coa cuestión. Mantén conversas cotiáns co presidente norteamericano Bush, co seu homólogo ruso Putin, como as mantiña no pasado con esta edificante figura que era o primeiro ministro de Israel, Ariel Sharon. Agora que falo de Aznar e de Israel, non está de máis que vos lembre que hai 2 ou 3 semanas o expresidente do goberno español se pronunciou con claridade pola incorporación plena do Estado de Israel á Organización do Tratado do Atlántico Norte, organización que todos sabedes se colle desde sempre a Estados de Direito, por exemplo, este maravilloso país do Oriente Próximo que hai tempo desenvolve unha política que cualifica de asasinatos selectivos e que as máis das veces se levan consigo, por que non, a meniños ou a adolescentes. Que curioso é que entre nós no último mes escoitásemos unha chea de veces as exixencias en conto que a Unión Europea establece para Hamás, a forza política que gañou as últimas eleccións xerais palestinas. Demándaselle a Hamás que abandone a violencia, entendo. Demándaselle tamén a Hamás que recoñeza o Estado de Israel. Non entendo tanto, non pode negociar con alguén a que non recoñece. Pero por riba de todo, demándaselle a Hamás que aceite os planos de paz desenvolvidos ao longo do decenio de 1990, esquecendo que a maioría de palestinos que decidiron votar por Hamás con certeza non o fixeron porque apoyasen o rigorismo religioso do movimento islamista, senón por unha rexa vontade de rexeitar eses acordos de paz. Que curioso é que a Unión Europea non propoña exixencia ninguna ao Estado de Israel como se este fose, en troques, un valedor permanente duns acordos de paz que paradoxalmente as propias autoridades de Israel decidiron tirar pola borda moito tempo atrás. É o mesmo tipo de curiosos códigos de análise que impregnan a nosa visión en relación co programa nuclear iraní. Que curioso é, de novo, que se lle preste tanta atención a ese programa e que se esqueza a realidade material de como os programas nucleares militares de Israel e da India, dous estados que, por demais, non son asignantes do Tratado de Non Proliferación Nuclear, produciron xa os seus resultados na forma dunha chea de cabezas atómicas. Que curioso é que se esqueza algo extremadamente razoável que dixo hai unhas semanas Hans Blix, o responsável dos inspectores de armas de Nacións Unidas, que adquiriu celebridade ao abeiro da guerra de Irak hai 3 anos.
Que foi o que dixo Blix? Dixo: os gobernantes de Irán nestes momentos teñen motivos de abondo para sentirse ameazados. Hai 130.000 soldados norteamericanos no veciño Irak. Hai contingentes militares estadounidenses moi importantes nos tamén veciños Afganistán e Pakistán. Non sería moito máis axeitado que se movesen os peóns para rebaixar esa sensación de ameaza en lugar de promover movementos que lembran poderosamente aos asumidos polos gobernantes norteamericanos hai 4 anos, cando estaban a artellar unha agresión militar en toda regla en Irak? Cal é a terceira das miñas observacións? Debo falar tamén do terrorismo do esquecemento, que neste caso ten a súa manifestación principal na afirmación cotián de que o terrorismo é o principal problema do planeta, dun planeta no que morren cada día 50.000 persoas de resultas da fome. Hai 2 grandes mitos que arrodean o proceso de globalización capitalista. O primeiro deles subliña inopinadamente que se trata dun proceso uniforme e descentralizado. O segundo alimenta a impresión de que se trata, por demais, dun proceso afortunadamente, felizmente igualitario. Compre desconstruir eses 2 mitos. O primeiro deles esquece o que con toda evidencia salta aos ollos. A globalización capitalista é un proceso controlado polos 3 grandes núcleos de poder que coñecimos da man do capitalismo da segunda metade do século XX, os Estados Unidos, a Unión Europea e Xapón. Pensade, por exemplo, que o censo de empresas transnacionais, que son ao cabo o miolo da globalización capitalista, identifica nada menos que 45.000. Pois ben, 37.000 desas empresas están emprazadas no norte desenvolvido. E semella razoável adiantar que a maioría brillante das 8.000 restantes, aínda que ubicadas noutros escenarios, en derradeiro termo están controladas tamén desde o norte. A miúdo se salientou o feito de que a globalización permitiu acrecentar espectacularmente os investimentos encaminhados cara aos países máis pobres. Se cadra hai algo de verdade no argumento. É certo que algúns países do terceiro mundo acolleron investimentos importantes. Estou a pensar en China, en Tailandia, en Turquía, en Brasil, en México, até hai anos na Argentina. Que significativo é, porén, que se esqueza que o conxunto da África subsahariana, máis de 40 estados, con moito a rexión máis pobre do planeta, recibiu menos do 5% deses fluxos de investimento. Argumento que por si só creo que invita a recear da afirmación inicial que propuxen. Se se trata de glosar o segundo dos grandes mitos, o que subliña que a globalización ten unha dimensión felizmente igualitaria, non compre ir moi lonxe. Estou na obrigación de resgatar un feixe de datos que escoitáxedes unha chea de veces. No planeta contemporáneo hai 3.000 millóns de persoas condenadas a malvivir con menos de 2 euros cada día. Delas, 1.200 millóns teñen que facelo con menos dun euro cada día en situación de pobreza extrema. O 70% destes pobres, dos primeiros como dos segundos, son mulleres, dato que por si só xustifica que lle outorguemos a importancia que lle corresponde a eso que demos en chamar feminización da pobreza. As cousas non rematan aquí. No planeta contemporáneo, como sabedes, resgato un dato que invoquei hai un momento, entre 40.000 e 50.000 seres humanos morren cada día de fame. Alguén podería dicer que os datos que veño de invocar remeten a realidades moi afastadas no tempo, que dificilmente poden colocarse no ámbito propio das responsabilidades do proceso de globalización. Agregarei daquela un derradeiro dato, un dato máis. As diferencias en termos de riqueza entre o 20% mellor situado da poboación planetaria e o 20% peor emprazado non deixaron de se acrecentar mesmo na etapa histórico-cronolóxica da globalización capitalista.
Se eran de 30 a 1 en 1960, situáronse en 60 a 1 en 1990 e hoxe andan a piques de alcanzar o 80 a 1. A grande pregunta que estamos obrigados a formular hoxe fala da capacidade do capitalismo para adaptarse a este escenario. Non nos enganemos, o capitalismo foi históricamente un sistema que demostrou unha enorme capacidade de adaptación. Iso foi retratado, por certo, por un texto infelizmente cada vez menos leído, o Manifesto Comunista de Marx e Engels a metade do século XIX. Hoxe a pregunta é se o capitalismo non está a perder os seus mecanismos de freo, se non estamos a punto de adentrarnos nun escenario marcado por un caos de escala planetaria, en virtude do que os capitais poderánse mover ao longo do globo sen ningún tipo de pexa, acantoando aos poderes políticos tradicionais e desentendéndose por completo de calquera consideración de cariz humano, social ou medioambiental.